somos amigos. Isto é fiar, non? Si, hai que fiala hasta facer a coda nun cordelinho, non sabes? Que nun barco ben feito, calafatear non tería sentido, verdad? Nun barco ben feito, non? Si, os topes eran que calafatear igual, eso si. Nos costados? No, os topes. Os topes diste as unións de unha madeira con outra. Si, un tope de cabeza, un tope de cabeza, si, os topes si hai que calafatealos. Tamén a traca da paradura e tal. O sea que todos os barcos novos levan un pouco de estopa, non? Un pouco, é raro que non a leven, Home, se está moi xuntiño, se está moi xunto, non fai falta, entendes? Oiches, Fran, isto é un documento histórico que estou gravando, porque mira, isto non hai nin en internet, nin en YouTube. Mira, isto vinho facer a un tío en... Sí que o hai, na página de Solé Diesel. De? Entras na página de Solé. De Solé Diesel, e hai un tío, un carpinteiro de Ribeira Alá en Cataluña, e sí que yo vim facer, pero o único, tío, o único. A ver se nos sale ben aquí. Isto é o ferro de abrir, non? Sí. Ahora mismo. Estás co ferro, hai unha serie de ferros de calafatear, este é o ferro de abrir. Este é o ferro de abrir. Do ferro de abrir que é máis ancho pola punta. É papudo, non ves? É papudo. É papudo, si. É papudo. É como unha cuña. É como unha cuña, si. Vamos a facer así, isto. Simplemente para que se vexa un pouco. Eso, Fran, para que é? É sebo, para que isto entre mellor, non sabes, na xunta da madeira, para que non me quede pegado aí, que senón está moi pegado. E así, co sebo, entra no xunto e xa volve a salir o ferro outra vez. Xa. Senón queda aí como... O sea que os ferros de calafatear tamén necesitan estar un pouco lubricados tamén. Pois si, vamos a ver, o sebo xa é unha da ferramenta principal que ten que ir na caixa do cadafate. Ora, o seguinte ferro, que é o ferro de meter. Que é máis estreito ou... Si, é co cabeciña un pouquiño roma, é cosa de retacar, velo? Iso para darlle para dentro despois. Isto é un maúxo. O maúxo que é para sacar a estopa vella. Para sacar a estopa vella. Nestes barcos, casualmente, ves? Petolle aí co martillo e vou sacando todo o vello, estopa e masilla, todo canto vello vai xa aí, sácase co maúxo, Ves? Si. Isto é co maúxo. Isto faz así tamén. O maúxo para isto tamén. E va sacando así, me fai de gancho. Si. É como se sacamos a estopa vella. Si, o maúxo. Que palabra máis bonita, non? É bonito. Ves? Todo por aí por costura. Este afilabas así como un pouquiño por aquí, e por aquí quedaba así como un pouquiño de canto, plano, para que che tire por ela para atrás. É dicir, isto que se pasa? Esta é unha costura que é moi gorda. Tiña que haber calafateado primeiro esta, primeiro ves, calafateas as máis estreitiñas, para que as máis gordas vayan cerrando antes.
Tú entendes a maniobra como é? En estes barcos, por exemplo, que son vellos, hai que calafatear primeiro as que están máis cerradas, Sí, sí. entonces aí iso vai Apretando, vai facendo de cuña. Esta, claro, esta queda un pouquiño máis estreita. Claro, claro. Aquí, isto non... Bueno, vamos a facer un pouco aquí. Este é o de retacar, que é... Este chamase ten unha como unha canaleta. Ten unha canaleta. É unha canaleta. Entonces, claro, isto unha vez que xa está a estopa dentro da tabla, entonces con isto empúxela un pouco máis para dentro e daslle un apretón máis, sabes? Isto, pois, onde acabamos? Isto aí. Este torno ten algún nome en especial, Francisco? No. É o torno de madeira de toda a vida, non? Sí, un torno de madeira. Hai que lo tiñen con unha especie de ballesta ou algo así, pero no, este funciona así. É o torno de pedal. Torno de pedal. É que sabes que pasa, están un pouco moi chungos aquí. Aí está. Aí. Este é Un rayo de Júpiter con chave. con chave. Este é a chave, non? Esta é a chave. Este é a chave. O que está sacando Ahora agora. estou sacando a chave. Chaves. A chave que é en forma de cuña. En forma de E cuña. agora sacamos. Guau, que perfección. Isto sí que interesa que vaya ben, asentados en todos os cortes. Isto en todos os barcos igual, Fran? Sí, esta Da igual que o barco teña 20 metros, leva isto, non? Sí. Este tipo de unión que é, o tipo de unión chamase rayo de Júpiter. Rayo non? de Júpiter. Rayo de Júpiter. E leva a cuña esta. A cuña esta é a que fai... A chave, a esta é a chave, que se chama a chave. Agora ainda se apreta aquí con as torniquetas e tal, cando sexa o momento de facelo firme.